A adega Camba de San Martín Codax recollera este ano o premio honorífico da Asociación de Jóvenes Empresarios de Pontevedra, un título co que a AGE quere recoñecer o seu papel no tecido socioeconómico, contribuindo a fixar poboación no rural. Que sea un ejemplo e que nos anime a emprender desde aquí, desde Cambados, desde Meis, desde Vilagarcía, y que no nos tenemos que ir a Madrid, a Barcelona para emprender. Aquí también se puede, ¿no? Además, con el perfil internacional ya que tiene Martín Codax, ¿no? Queremos estar ahí, no es necesario estar en una gran ciudad. Coa escolla de Martín Codax, a asociación busca tamén poñer o foco sobre as posibilidades que ofrece o modelo cooperativo á hora de emprender. Consideramos que hai que destacar outro tipo de empresas, hai autónomos, sociedades, pero tamén hai cooperativas que generan e que podemos realmente emprender de unha forma jurídica diferente, ¿no? Como unha cooperativa, unha sociedade laboral, que Martín Codax tamén justo es de las más antiguas de Galicia y que nosotros queremos destacar y premiar. Tamén chamaron a atención de AGE as prácticas en materia de igualdade que se aplican dende Martín Codax, unha aposta que lle valeu outro recoñecemento co gallo do Día Europeo da Igualdade Salarial. Pois tamén nos facía moita ilusión, non? A igual traballo, igual salario, pero ademais se destacaban outros valores da nosa empresa, non? Como son a maioría, comentábamolo, a maioría, non? Creo que era un 54% de mulleres frente a un 46% de homes. No propio cadro de persoal, un 34% do persoal con nenos menores de 12 anos, entre homes e mulleres. Xoán Allegue explicou ademais que a cooperativa se mantén fiel aos principios que marcaron a aposta dos socios fundadores, levando a innovación no ADN da adega e nas novas xeracións que actualmente están a tomar o relevo. Pois socios que cada día apostan tamén forte pola innovación, emprenden novas accións que fan cada día da súa pequena empresa, da súa pequena explotación, pois que sexa máis competitiva, máis respetuosa. Os nosos socios novos nos reclaman eso, sostenibilidade, ser resilientes tamén no económico. Bodegas Martín Codax recollerá o seu premio honorífico vindeiro 10 de marzo na gala da 25ª edición Premio Xove Empresario do Ano, que por primeira vez se celebrará en Vilagarcía, no Pazo o Castriño.